Pleno extraordinario. Asunto número 1. Aprobación do borrador da acta da sesión anterior. Se alguén ten algo que objetar. Sí. Quería decir si alguien va a necesitar justificar. Eu. Vale. Tú no, Elise. Vale. María Xosé. Sí, tiña pensado pedir pola sede electrónica despois. Vale. Non, nada. Bien, alguén ten algo que objetar da... En principio non. BNG? Como? Da sesión anterior. Sí. A favor. A favor. Bien, votos a favor da acta. Bien, vale, moi bien. Punto número 2. Aprobación, recoñecemento extrajudicial de créditos. Bien, como todos ustedes xa teñen supoño o listado das facturas e a aprobación das facturas que quedaron sin meter do ano 2025. Por parte de María José Barreira. Por parte do PSOE de Valadouro queríamos preguntar por que facturas vemos, porque normalmente estas facturas de reconocemento extrajudicial suelen ser estas facturas últimas de diciembre, pero vemos que hai facturas de noviembre, de setiembre, que imprimín. Poido virar. Quedarían... No, pero creo que o teño mellor, non. Entonces queríamos saber a que se debe, porque se son nesa fecha que as emitiron e as mandaron nesa fecha. Hai nas do 10, 1, 2, 3, 4... E hai de setiembre. 6, 7, 8... Hai 8 do 10. E hai algo de setiembre. Eu, cando a vin no ordenador, si que as vin máis tal, de setiembre. Entón, queríamos un pouco saber a que se debe. Pois quedarían extrapapeladas ou non sei que, non teño nin idea. As facturas extrapapeladas, agora que hai personal e está todo o mundo a pleno rendimiento, que tivemos secretario, bueno, pensamos esas cousas que usted nos dixo de que viñera aquí para poñer orden e tal. Pois, nos gustaríamos que non se repetira. De acordo, vimos así, evidentemente, como ben dicen os informes... Outros anos sabías de meses máis atrás ainda. Sí, seguramente, pero tamén lle recordo en que situación estábamos, vale? Entón, como usted ben dixo que cartos hai, que houve sempre, pois a nosa función neste caso é recomendar que non se repitan, entre outras cousas, porque se deron gratificacións extraordinarias por facer moito traballo xunto. Entón, neste sentido, evidentemente, non obliga calquera obligación do Concello cos proveedores non obliga a pagalas, vale? Entón, nós non nos vamos, por suposto, a opoñer a eso, pero sí que nin traspapelar, nin deixar de pagar habendo cartos e habendo personal para ejecutalas, vale? O que sí vimos, tanto nos informes da Secretaría como no de intervención, que ademais xa había feito, parece ser que xa fixera referencia o secretario acumulado que estuvo na necesidade de facer un plan económico financiero. Nas conclusións da intervención fala de conclusiones con os objetivos aplicados desde a entrada en vigor de la Lei Orgánica 2/2012, conocida de Rajoy. La corporación local incumple con el objetivo de estabilidad presupuestaria, por lo que hai que elaborar un plan económico financiero. O que un pouco que nos fai referencia é que xa si había sido elaborado, así mesmo cabe indicar que non existen informes de emisión de fiscalización ou de reparos de intervención, salvo erro ou omisión desta intervención, e que un informe de intervención asinado por don Alfredo César Peón con motivo da liquidación do orzamento concluíse dicindo expresamente isto, que fai falta realizarse. Queríamos saber se se realizou ou se está realizando. Realizarase. E, cando estaba o outro secretario, pois viña unha vez á semana. Tamén estábamos colgados bastante. Cousa que nós non a provocamos. Agora temos a secretaria todos os días, supoño que nos iremos poñendo ao día, poquito a poquito. Eu creo que estas cousas, as facturas, nese momento... ¿Puedo? Perdón. ¿Puedo interrumpir un momento? Yo quiero decir al señor alcalde que no sé quién la provocó, yo tampoco. Bueno, yo digo... De que usted que no provocaron la situación. Quien no la provocó fui yo cogí lo que cogí.
cada uno... Estamos falando de facturas de septiembre de 2025, cando Sí. vostede levaba xa de alcalde un ano. Vale. Entendo que de gastos que xa generou e firmou Sí, usted. non, estábamos falando do plan extrajudicial. Ou extra... No, esas facturas, claro. Sí. É dicir, dese tipo. É dicir, que estas son as As que... facturas xa lle dixen que non sei polo que, nin se traspapelaron, nin o que pasou. Bueno. Logo usted falou do plan financiero. Sí, porque hai unha alusión a ese tema do Eu secretario. contesteille que o secretario que tiñamos estaba un día a semana. Agora temos a secretaria, de gracias, incorporouse, témola todos os días e témolo facendo pouco Vale, e pouco. perfecto. Vale. Porque o plan económico No, financiero... eu con eso non quero culpar a naide. Eu digo que o plan eu collí un que había cando cheguei, a punto. Bueno, aí xa levaba un ano. Exactamente, sí. Postos eso. Bien. O plan económico financiero é un requisito para moitas cousas que se teñen que facer despois, é dicir, é un requisito que pon a administración para conceder cousas, vale? Moi ben. Entón, bueno, nese caso, evidentemente, as obligas hai que facelas e os proveedores hai que pagarles, vale? A su tiempo, como dicía Julia da Bueno, Barra. esperemos que ahora xa, Bueno, xa se verá. Algo máis? Non, nada máis. Por parte do BNG? Por parte do BNG, parecenos que o anterior presuposto non debía estar moi ben feito porque a tales alturas do ano que debemos dous reconocimientos oficial de crédito xa é unha modificación, parecenos algo surrealista estando en primeiros de abril. Nosotros, o Concello do Valadouro sempre tuvo moi boa fama de pagar moi ben, de ser puntual pagando, de ser moi solvente, e agora resulta que sale nun medio escrito que estamos en color rojo aquí entre os concellos con peor valoración de Galicia. Entre os 7 ou 8 antes estábamos ben e resulta que usted leva un ano e pico e agora estamos con peor valoración sendo un concello que ten remanente, que non había problemas económicos. Non hai problemas económicos porque aparece aí así logo. Non sei, ao mellor porque o que fixo o anterior presuposto ao mellor non se enteraba moito, e ao mellor non sei, usted sabrá, nesto non teremos nosotros a culpa, que polo visto as facturas son do 2025, que nosotros no 2025 non estábamos, ou estábamos no 2025. Hai unha aquí que houve que retirala, unha factura que involucra a usted que estaba de antes. De 200 euros. No, de 2000. Sí, de 200 euros, porque non estaba... De 2000 e pico. Sí, bueno, ese xa... O que estaba sin identificar era 200 euros, me parece, non? Non, pero as facturas, usted se sabe de algunha que fixéramos nosotros algunha irregularidade, o que ten é que denunciarnos, que é o seu deber. Se usted sabe que eu fixen algunha irregularidade, o seu deber é denunciarnos. E teremos que responder onde haxa que responder. Claro que a fixo. Usted denuncias tamén, xa sabe, porque xa denunciou. Así lle foi tamén, que tamén aquela denuncia a perdera, me parece, non? Cando fora o da dotación aquilo dos 100.000 euros. Limítese ao que está. Que nos parece despois, ten aquí o informe da señora secretaria, donde nos dice que vamos a incumplir a lei esta de estabilidade, a lei orgánica esta de estabilidade presupostaria. Nosotros vemos que hai aquí xente que está sin cobrar, e bueno, non nos vamos a opoñer, pero tampouco lle vamos a votar a favor. Nosotros vamos a abster. O sea, usted vai votar en contra. Non, abstenerse. Abstenerse. Bien. Eu non, o BNG. O BNG. Moi ben. Estaba dicindo que se cometera algunha irregularidade que yo dixera. Pois si, hai unha factura dun señor da Pala que estábamos preparando para pagala, a intervención sacóuna de aquí porque non había consignación presupostaria.
Non había Había- un momento que non terminei. había- Túvenos había- coitando non- a usted. Un momento. Non había consignación presupuestaria porque usted xa non na fixo. Usted meteuse a facer a obra sin saber se había ou non había. Home, claro, porque Déixeme terminar. Estaba o camiño Déixeme terminar. Estaba o camiño trancado e non se podía pasar. E chamei ao da pala para que abrira o camiño. Bien. Son 2.000 euros, que non son o que ten usted aquí, o que ten aquí usted. 45.000 máis as anteriores modificacións que tuvo. Pero preguntou, usted díxome se tiña alguna cousa que cometer a irregularidade, estou lle dicindo. Non había, pero estaba o camiño trancado e había problemas para pasar os veciños, máis había un Por ali non incendio, pasaba máis había un incendio, non se pasaba. Por ali non pasaba. Non, podelle preguntar ao Por ali pasaba un amigo seu na máis, non pasaba nada. Mire, nin fixo usted contrato, que tiña que fazer un contrato menor, non o fixo. Non pideu usted permiso a Augas de Galicia e foi abrir unha pista pegada ao río. A Augas de Galicia non lle tiña que pedir permiso, que non foi variado o trayeto, só foi limpado o camiño. Falei co guardarríos e pediño un informe, dixo, se é limpar na máis sin ampliar nada, non tes nada que pedir. Así que usted está contando aí unha mentira, ou está mal informado. Cando lle informou o aparejador, dixolle que tiña que pedir permiso a Augas de Que se Galicia. informe ben, que pregunte ao funcionario competente aí nos ríos estes. Non o pideu, nin tiña usted consignación presupuestaria, nin tiña usted nada. Pois usted se E ve que- fixo. E agora, pois mira, a intervención, pois sacou esta factura de aquí. Non sei se vai pagar, se non. Eu non tiño ningún problema en levantar o reparo, depende do que reparo me poña. Pero, se usted me preguntou se fixera alguna cousa mal. Esa foi unha de moitas. Unha de moitas. Vale, O seu deber é denunciarlo. Exacto, vale. O camiño para o xulgado xa o sabe. Pois xa o denunciaremos. Algo máis? Non. Moi ben. Votos a favor de aprobar o... En contra? Abstencións? Moi ben. Non habendo máis cousas, levantamos a sesión.